Pois vou ler un artigo que escribín precisamente en novembro do 2021, cando se facían 19 anos da catástrofe do Prestige, e cando fixados este ano todo o mundo, absolutamente todo o mundo está falando do Prestige. E o ano pasado había unha obra de teatro que se chama Nevermore, que non sei se coñecedes, da compañía Chévere, que eu tive a sorte de ir ver e que me xerou moitas preguntas alrededor do Prestige. Entón este artigo fala un pouco diso e espero que vos guste e que sirva para inaugurar este espazo que decidistes tan sabiamente dedicarlle na biblioteca precisamente á memoria da catástrofe do Prestige. Di así: Luís naceu en Malpica en 1999. O 13 de novembro de 2002 tiña 3 anos. Cando lle pregunto que lembra do afundimento do Prestige, contesta que unha conversa no coche dos seus pais. El vai na parte de atrás. É pequeniño, ten os ollos grandes e custalle ver. Ao mellor, conducen preto do mar, pero non se ve o mar. Na conversa dos adultos podería aparecer a palabra chapapote. Na conversa dos adultos hai un fedor e unha negrura. É viscosa a conversa dos adultos. Iso é todo canto lembra Luís. Eu tiña 8 anos e penso que lembro aínda menos ca iso. Venme á cabeza un mural no colexio. Ocupaba unha parede enorme no corredor que levaba as clases de segundo de primaria. No mural había, iso sí que o sei, seguro, papéis brancos manchados de negro. Co tempo, aprendín a asociar tamén con aquel evento as imaxes da raíña Leticia nos seus anos de xornalista, cubrindo a nova para o telexornal. Quizáis sexan as que máis veces vin na televisión. Algo que acontecía ao fondo, un decorado para unha historia máis importante. Está servida a metáfora. Que fácil, que doloroso. 5 días antes do 13 de novembro de 2002, tivemos que celebrar o primeiro aniversario de miña irmá. Seguramente mercamos torta na pastelería. Sería unha celebración tan pequena como o último piso que os meus pais alugaron antes de hipotecarse. O que miña irmá lembra sobre o Prestige é exactamente o mesmo que lembra sobre o seu primeiro aniversario, sobre aquel piso minúsculo. Sabe, únicamente, aquilo que lle contamos. 19 anos despois, teño a sensación de que a memoria da catástrofe foi borrada, que ninguén nos dixo nada, que ninguén nos lo repetiu as veces suficientes. Hai un par de semanas, acudí en Compostela á representación de Nevermore. A peza de teatro documental, coa que Chévere reivindica o relato das voces baixas ao tempo que pon en escena o argumento pesado da burocracia que xerou o caso. Durante 2 horas respirei no público rodeado de persoas que sí lembraban os días agónicos do Prestige, que sí tiveran que decidir hai case 2 décadas entre acudir a limpar chapapote ou quedar na casa, entre manifestarse ou facer como que non pasaba nada. Ao final, sentín que parte daqueles espectadores emocionados eran tamén culpables da miña, da nosa desmemoria. Non hai monumentos, non hai loito nacional ou lembranza anual. En Noia, na vila onde medrei, un grafiti enorme miraba a ría e berraba: nunca máis. Quedounos o eslogan, como un símbolo. Pero haberá dentro de 5, 10 anos adolescentes capaces de interpretalo. Xente nova capaz de saber que aquilo é un signo de identidade, que o nunca máis é a desmemoria dun pobo en pé cos osos feitos de chuvia, unha manifestación de paraugas negros. Saberemos transmitir esa lección de dignidade. Claro que, penso agora, esa lección de dignidade está debidamente soterrada. O negro das plumas do corvo que repetía no poema de Poe, Nevermore, Nevermore, foi sustituído polo blackout. O activismo das educadoras deste país, que teceron murais guiando as mans miúdas de toda a miña xeración, descansa agora no faiado dos colexios ou nos rochos das mestras de media Galicia. Debe haber ali kilómetros cadrados de bolsas do lixo que un día tiveron outro significado. O plástico negro non desaparece, só se oculta, acumulado. O Prestige puido ser a grande lección de movilización social, de política non partidista, o exemplo a seguir para todos os que viñamos despois. Pero non o foi. A desmemoria é proba diso. No Nevermore de Chévere, ao final da obra,
ocupan o fondo do escenario pancartas e frases de manifestacións da época. No centro, unha saba negra di: o futuro non é o que vai pasar, senón o que imos facer. Que fixemos? Pregunto hoxe. Aprendín nunha noite de teatro máis do que en 19 anos de reparación. Para as que non vivimos aquel 13 de novembro en carne propia ou batendo a porta da casa, o Prestige quedou borrado co mesmo deterxente co que os militares limpaban as rochas os primeiros días da Marea Negra. Quedou no aire, despois daquilo, un recendo fresco e artificial. É un parador en Muxía. Sigo preguntando polo Prestige. Hai quen di que o silencio é froito da dor. Outros, baixando a voz ou berrando nos bares, din que foi cousa de cartos e subvencións. Algúns culpan a este político, a aquel outro, case todos ao Partido Popular. En 2 décadas, o Prestige converteuse nunha conversa de adultos mentres imos na parte de atrás dun coche. Somos máis intelixentes do que pensan, pero non contan con nós. Ninguén nos explica nada. Agora que medramos, sabemos que ás veces non todo é tan doado de explicar. Por que o corvo de Pou ten Alzheimer? Esta noite quero que nos conten ese conto. Bueno, pues, moitísimas grazas a todos por la contar, amiguiños, a historia dun barco bello que rachou nas nosas costas cargado de ouro negro. Este barco abandeirado tiña fatiga no aceiro, unha bandeira